Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Desde que teño uso de razón lémbrome a min mesmo con inquietudes artísticas, especialmente no que se refire ás plásticas. Pero fai xa uns cuantos, cando me chegou esa chamada eufemísticamente terceira idade e cando me convidaron a participar no grupo cultural que se estaba creando, Nós, a xente do redor. Con aqueles textos nos que simplemente explicaba as miñas vivencias, sen demasiada preocupación pola percepción literaria. O feito é que desde entón non deixo de aprender dos grandes mestres da poesía e da literatura cos que teño a honra de compartir espazo. Pois ben, iso permitiume coñecer tamén a persoaxes de outros países, dos que tamén apréndese. Iste é o caso da extraordinaria muller da que vos vou falar hoxe, Graça Fole Amiguinho. É unha incansable poeta e literata portuguesa que me abriu as portas dunha colectánea que ela brillantemente organiza ano tras ano, unindo as linguas irmás luso-galaicas, así como aos artistas da palabra que as traballan. Hoxe tentarei poñer voz a un dos seus innumerables poemas. Ollando o ceo distante, con miñas maos erguidas en súplica ardente imploro confiante máis saúde e paz para todos os que amo, para os que sofren desenganos, os que esperan ansiosos. Ergo as miñas maos ao vento, peso forza e alento para ver un novo día, para esquecer a agonía. No silencio da noite un desexo profundo, susurrando aos ceos, que o amor inunde o mundo. Estamos xuntos nesta xornada, unindo voces e harmonía. Ultrapasamos a incerteza en busca da alegría. Ergo miñas maos ao vento, peso forza e alento para ver un novo día, para esquecer a agonía. Grazas, Graça Foles, amiguiño. Apertas.